Atopámonos na praia de Cesantes, no concello de Redondela. Dimos un paseo acompañados polo concelleiro de Medio Ambiente. Estivo explicándonos como se realiza a limpeza das praias neste concello. Desde Ecoloxistas en Acción queremos apoiar este tipo de xestión. Trata de ser respetuosa co medio. A xente ten que pensar que as praias non son espacios artificiais, son espacios naturais. O ciclo das algas é un ciclo ecolóxico natural. As algas arriban ás praias, teñen un proceso natural de descomposición, eso aporta nutrientes á praia e ademais evitan a erosión, porque conseguen que non se perda tanta area. Do mesmo modo que nun bosque, capa de follas que queda no chan é imprescindible para o mantemento dos ecosistemas e das redes tróficas, o mismo ocurre nas praias. As algas constitúen os nutrientes necesarios, o alimento necesario para todas esas especies, incluso as especies marisqueiras. Si privamos as praias desas algas, o único que facemos é empobrecerlas, é facer uns espacios mortos, desérticos. Dende Ecoloxistas en Acción aplaudimos este tipo de iniciativas e animamos a outros concellos a que tomen exemplo.